Neste vídeo imos a ver como podemos instalar a aplicación da cadena SER para poder escoitar en directo e tamén á carta os audios de Radio Pontevedra e Radio Arosa. Ademais, despois tamén veremos como utilizar sin ser a través da aplicación, sendo nun buscador como, por exemplo, Firefox ou Google Chrome, navegar en Radio Pontevedra e escoitar tamén os audios en directo e á carta. Ben, o primeiro que temos que facer é instalarnos a aplicación da cadena SER a través do Play Store se tendes un Android ou a través do App Store se tendes un iPhone. Imos aló. Buscaríamos aquí no buscador a cadena SER e instalaríamola. Neste caso xa está instalada, co cal procedemos xa a abrila. A primeira vez que se abre esta aplicación, ademais de solicitarnos permisos para poder acceder ao noso micrófono e ao noso altavoz para que poidan reproducirse os audios, tamén nos pregunta que emisora queremos escoitar. Nesta barra de aquí de arriba podemos escoller se queremos escoitar Radio Arosa como temos posto agora ou Radio Pontevedra. No caso de querer escoitar Radio Arosa, pois aquí o teríamos. Se pulsamos no play, escoitaríamos a radio en directo, agora mesmo estamos no Hoy por Hoy, e se pulsamos nas pestañas de arriba, na pestaña de arriba, xusto ao lado de Radio Arosa, podemos ir a onde pon a la carta, e aí temos toda a programación local. Vemos que aparecen os podcasts da SER Nacional, desplazámonos hacia a dereita e temos os podcasts de Radio Arosa. Hoy por Hoy, Hora 14, SER Deportivos, Oferta e Demanda, calquera deles. Simplemente entrando no que desexemos, por exemplo, SER Deportivos, aparecenos a lista dos últimos audios que se van subindo. Como vedes, gárdanse bastantes audios, Entón, por exemplo, se pulsamos no do día martes 20 de novembro, abrímolo. SER Deportivos en Radio Arosa, con Jorge. Aí estaríamos, con Jorge Expósito. Se o desplegamos, o menú que nos aparece este en amarelo, temos toda unha barra para poder desplazarnos a través do audio e non ter que escoitar dende o principio ata o final. Podemos escoller onde queremos escoitar, onde queremos parar, e ademais tamén nos aparece aquí abaixo a opción de poder dormirnos escoitando este programa ou compartilo a través de redes sociais, o icono de compartir como ben coñecedes. Ben, pois aquí xa estaría explicado como utilizar a aplicación, en este caso en Radio Arosa, pero sirve o exemplo para Radio Pontevedra tamén, que o podemos cambiar aquí na parte principal. Escollemos Pontevedra e a funcionalidade sería a mesma. Tamén estamos escoitando agora Hoy por Hoy en Radio Pontevedra, que o presenta Justo Peón, e a funcionalidade sería a mesma. A carta, desplazámonos á dereita e aquí están os audios de Radio Pontevedra. Ben, isto se o facemos a través da app da cadena SER. Se o facemos a través de calquer navegador, por exemplo, Firefox ou Google Chrome, pois o que temos que facer é abrir o navegador. Bueno, neste caso xa temos aberta a páxina de Radio Pontevedra, pero vamos a imaginar que abrimos unha pestaña en blanco, tecleamos Radio Pontevedra, xa nos aparece aquí, e abrimos a páxina. Ben, unha vez dentro da páxina, ademais de poder escoitar a radio en directo, como se ve aquí un play que está parpadeando na parte superior dereita, tamén podemos ver as últimas noticias que estamos subindo á web, estar totalmente informados e poder compartilas a través do móvil, e desplegando esta barra poderemos escoitar tanto Radio Pontevedra en directo e á carta como Radio Arosa en directo e á carta. Se pinchamos, por exemplo, na de Radio Pontevedra, lévanos a un banco de audios donde poderemos acceder a toda a programación en orden, segundo se foi subindo ao noso podcast, a programación local de Pontevedra ou de Arousa, pero coa opción de poder seleccionar o programa en concreto que queremos escoitar. Vamos a elexir, por exemplo, pois La Opinión, que presenta Luz Espiño, aplicamos o filtro e xa nos saen todos os programas da Opinión en orde, 21, 20, 19, 18, hoxe día 21 de novembro, e facendo esta proba temos o último audio que se acaba de subir fai uns minutos. Damos ya o play e temos as mesmas opcións. Podemos adiantalo na barra, podemos compartilo en redes e moitas opcións máis, vale? Se damos a play, aquí escoitaríamos... Tamén puntual o noso convidado hoxe en La Opinión, o alcalde de Poio, Luciano Sobral. Que tal? Moi bo día, benvido. Hola, moi bo día.
E aí escoitamos a opinión con Luz Espiño, neste caso como invitado Luciano Sobral. Esperamos que este tutorial vos fose de axuda e esperamos que tamén nos sigades escoitando tanto a través de internet e das aplicacións móviles como a través da radio en Radio Pontevedra, Radio Arosa e Radio Pontevedra de Zatabeirós.